Eu son Xavier Blanco, son un dos fundadores da Fundación Legar e estamos agora mesmo no Centro de Interpretación da Música de Raíz, que está situada na aldea da Seara, en territorio Xeoparque Montañas do Courel. Son Martina Ferradás e son a asesora cultural da Fundación Legar. Nos conocemos a COP57 pois gracias a outro socio e eles nos aconsellaron que nos puseran en contacto con COP e que seguramente que nos iban a axudar a poder financiar este proxecto do Centro de Interpretación. Nós o que queríamos era manter esa memoria dos nosos instrumentos máis primixenios, volvelos a poñer en acción, que se volveran a utilizar. Basicamente é eso, os instrumentos e as músicas primixenias, de raíz. Primeiro fomos a contactar con un banco tradicional que non me gustou moito foi porque solo nos pedían a nosa historia económica, no? E non nos preguntaban nada do proxecto. Entón, a min iso xa non me gustou. A miña experiencia con COP foi todo o contrario, porque todo o que preguntaban era sobre o proxecto. Que queríamos, cal era a función, pero todo basado no proxecto. Para min o valor que máis me interesa en COP é o feito de que xustamente apoie proxectos que igual nun primeiro momento non se ve o valor económico que poidan ter, pero que teñen un trasfondo social moi importante. Apoiar de algunha maneira proxectos como o noso ou como a este museo que ao final nos interesa como comunidade. E entón eu diríalle ás persoas que proben en COP a ter unha conta.